Ano 2024-2025, o CEI do Xurés traballaremos a Baixa Limia. A quinta e sexta tocou nos Muíños. Durante o mes de outubro estivemos traballando a localización xeográfica. En Europa estamos situadas en España. Dentro de España estamos situadas en Galicia. E estamos na provincia de Ourense. Dentro da provincia de Ourense estamos na Baixa Limia. E dentro da Baixa Limia estamos aquí, en Muíños. Hai 28 povos. Os povos están repartidos en 12 parroquias, como por exemplo Barxés, Muíños, Cados. O escudo simboliza os muíños e aos dólmenes que hai. Os picos simbolizan aos picos de Fontefría. A ponte é unha ponte que agora mesmo está hundida baixo a auga, e a auga é o río Limia.